Ola, moi boas, son Pablo Velasco e vou vos ensinar sobre como poñer subtítulos a un vídeo en YouTube. O primeiro que imos facer é abrir o navegador correspondente. Neste caso eu abro Mozilla Firefox porque é o que máis me gusta, pero bueno, eso a vosa decisión. Ben, unha vez no navegador abrimos YouTube e vou vos poñer o idioma que falamos, que é o galego. Esta opción a temos aquí, poñemos a páxina en galego. Ben, unha vez feito isto, temos que iniciar sesión na nosa conta. A miña é vídeos en galego. E ponemos a nosa contrasinal. Unha vez feito isto, xa estamos na conta e temos que ir á miña canle. Ben, damos aquí e imos aos nosos vídeos. Nos nosos vídeos escollemos o vídeo que queremos subtitular. Eu quero subtitular Alice moa Lolita. Ben, entón lle dou a xestor de vídeos. Abrimos o editor. Ben, xa estamos no xestor de vídeos e imos ao vídeo que queremos. Imos buscalo. A ver se está na seguinte páxina. Aquí está. Damos a editar e a subtítulos. Unha vez aquí temos dúas opcións. Se o vídeo é novo, lle damos a engadir novos subtítulos, que está aquí a opción. Pero se xa está empezado, como é o caso de este, damoslle o idioma no que puxéramos os subtítulos. Unha vez aquí, vou vos enseñar o resultado. Ben, aquí está empezando a canción, sale a artista e aún non empezou a cantar, pero cando empece a cantar en francés, saldrán os subtítulos en galego. No segundo 17,6, xa veredes. Agora. Está, como vedes, perfectamente encaixado coa letra de Alice, a cantante. Ben, isto como fixen? Moi fácil. Lle damos aquí a editar. Nos aparecenos esta pestaña. Esta pestaña aparece tanto como se lle damos a engadir novos subtítulos, é dicir, dende o principio, ou como se editamos agora xa feito todo isto. Ben, imaginade que empeza a canción xa desde o segundo 0 cantando Alice. E di eu chámome Lolita. Moi fácil, poñemos aquí eu chámome Lolita. Lolita. E lle damos a tecla máis. Aquí ponnos. Ben, houbo aquí un fallo. Xa está. Eu chámome Lolita. Aquí ponnos que vai desde o segundo 0 hasta o segundo 0 e 5 milésimas. É imposible que cante tan rápido. O que temos que facer é editalo. Como facemos? Poñemos aquí os segundos que queramos. 3 segundos dicindo esta frase. Perfecto. Lle damos a intro e temos aquí eu chámome Lolita durante 3 segundos. 1, 2 e 3. Perfecto. Queremos que sexa máis longo? O único que temos que facer é arrastralo ata onde queiramos. Ahora está en 7 segundos, como vedes. 8 casi. Que o queremos máis pequeno? O facemos máis pequeno. E que Alice empeza máis tarde a cantar? O único que facemos é movelo. Se non estamos de acordo co que fixéramos e queremos eliminalo, o único que temos que facer é darlle aquí a X. Facemos X e unha vez que acabamos todo isto, lle damos a publicar modificacións. Unha vez publicadas as modificacións, xa estaría todo, pero eu non vou a darlle porque xa editei o vídeo. Lle dou aquí a descartar. E isto é todo por hoxe. Moitas grazas, espero que vos haxa gustado. Nos vemos
no seguinte vídeo.